chamar carceleira, carceleiriña linda, pois queiras ou non, doncela, son teu prisioeiro aínda. Decía que a nariz del e a de Juan Noya, por supuesto, tamén. Dicía, son as narices máis bonitas do mundo, porque se foran de ouro, vivía toda a familia desta. Sí. E máis un dos nosos emigrantes, pois, porque naquel momento éramos poucos, enfermou de tuberculosis, estaba no hospital. Entonces Óscar dixo, pois témolo que traer para casa porque o van dar de alta e na pensión non o queren. Dice, lo fue a buscar Velo, lo tiene en su casa. Digo, Dios mío, Velo está allá arriba, ¿cómo va a tenerlo? Pues ya lo llevó Velo para su casa. Ese era Pepe Velo. El viña os sábados ou os domingos para a casa e xa sabíamos que aí nesa casa non se iba a facer máis nada, máis que escoitalo a él. Sí, este Pepe é meu pai. Pepe é inconfundible, ademais foi sempre igual. Meu pai, tamén Pepe dándome a min, non sei o que había ganado, era nunha excursión. Esta é no Castro. Esta foi unha foto cando nos íbamos a marchar. Que Jovita e os nenos foron un ano antes que nós. Bueno, o meu nome real é María de la Concepción Otero Fuentes. A mí chamame todo o mundo Conchita, porque era o nombre da nai de meu pai. Cando coñece vostede a Pepe Velo? Eu non teño idea porque conozo de sempre. Vivíamos en Vigo todos, eles andaban sempre xuntos, sempre, tanto a relación con Jovita, cos nenos, andábamos sempre xuntos. Incluso doume clases a min porque tiña unha academia en Vigo, había montado unha academia. A academia estaba na calle, nos estábamos en Carral, Gamboa. Estamos na Rúa Carral, que era unha arteria fundamental nos anos 40, porque esta rúa estaba chea de pensións e tamén de restaurantes. A Rúa Carral sempre foi unha rúa emblemática de Vigo, pero foi non porque era a rúa da emigración por antonomasia, hoxe é unha rúa despersonalizada, non ten nada que ver. Pepe Velo tivo aquí a academia e tamén tivo Otero Castelao a xastrería. Pepe Velo ten que fuxir de Celanova ante a represión. E por que ven a Vigo? Pois, posiblemente porque en Vigo había moita xente de Celanova, foi unha cidade que acubillou a moita xente, por lo tanto Vigo ofrecía moitas posibilidades para estar e pasar máis ou menos desapercibido e para non perder o contacto con moitísima xente que militaba no antifranquismo. Traballaba como profesor en Vigo, Había problemas bastante serios en Celanova, por iso que ele teve que sair de lá. Ele era considerado un franquista muito complicado para eles, En principio pertenecían al Partido Galleguista. Posteriormente ya se pasaron al Partido Comunista. Nunca tivo carné do Partido Comunista e, sin embargo, participou nas redes de axuda á guerrilla na provincia de Pontevedra.
A guerrilla na zona de Pontevedra pois nace a partir de grupos de fuxidos, que en principio eran grupos de supervivencia, pero que conforme van adquirindo unha maior conciencia política, a vontade de organizarse, de relacionarse con outros grupos, a idea de ter como obxectivo o loitar mediante as armas contra o réximen de Franco, pois van a formar a partir de células comunistas que hai na zona, van a formar un destacamento, chaman así, destacamento Paco Barreiro, que é o primeiro núcleo que podemos considerar guerrilleiro na zona de Pontevedra. En Vigo, a orixe da guerrilla antifranquista surdiu como elemento de salvación. Cando falamos dos... Aquí, basicamente, chamaban os do monte, os fuxidos, non? Van a haber actuacións dirixidas contra persoas que se consideran responsables da delación, sobre todo. Despois hai algunhas actuacións que son, por unha parte, supervivencia, pero tamén ten unha parte componente de loita, asaltos dirixidos a tendas ou a comercios que ten que ver con xente falanxista ou vinculados ao réxime. E despois vai haber unha terceira vía que son os atentados contra instalacións para demostrar que a loita continúa. Entón, así se van a ir desenvolvendo prácticamente en unha progresión cada vez a menos hasta o ano 47, que cando son abatidos os últimos grandes guerrilleiros e prácticamente desaparece a oposición o que é no monte. Cando deteñen a Velo é pola súa participación como representante do galeguismo no que se chamaba na Junta Regional da Unión Nacional Española. Tanto Mariano Otero Castelao como Xosé Velo son declarados en rebeldía. As acusacións que se lle fan fundamentalmente é pola súa participación en temas de propaganda clandestina a través dunha multicopista que a él lle deran e da formación de clichés para facer esa propaganda, non? Eles van a actuar como o que se chama un pouco a guerrilla da chaira, non? Por que Pepe Velo desaparece de Vigo? Hai que decir que no ano 46 hai unha gran redada, Pepe Velo cae nesa operación. Se acaban de llevar a Mariano y salimos al balcón, la encargada del taller, vale, salimos y vimos que mi padre iba esposado entre dos. Que nosotros, en cuanto detenían a uno, avisábamos al otro inmediatamente porque sabíamos que iban a ir a por ello. Pepe dice, ya se escondió y dijo, hay que sacarlo como sea, porque viene uno desde Orense que lo ha cantado todo. De esta no salimos, él ya se escondió, pero con mi padre ya lo habían cogido y conseguimos que lo dejaran salir esa noche. La querida del jefe de la policía, por intermedio de ella, le permitieron que saliera. Yo sé que estuvieron en Celanova un tiempo. Acho que ficaram quase 4 meses, escondidos en Celanova, él en un lugar y Miguel Otero en otra. Creo que fue el padrastro de Pepe el que los escondió, porque ellos realmente en Celanova eran una familia más o menos bien, lo que se llama actualmente. A influencia da minha avó naquele momento era importante, que era darle apoio ao filho, né? Podia concordar politicamente ou não, mas dar apoio ao filho, né? Pela informação que eu tenho, eles acabaram saindo de Portugal, de Celanova, e foram para a fronteira com Portugal. Comentou todas as coisas e comentava fundamentalmente o fato de ter conhecido a Rómulo Gallegos. Rómulo Gallegos era prácticamente ainda o presidente, depois foi o Rómulo Betancourt, né? Pero aí salvo o presidente da República venezolana, que fora amigo del, porque Pepe Velo coñecera cando este señor era embaixador de Venezuela en Madrid. Marcha para Venezuela, embarca con un pasaporte que lle expide a embaixada de Venezuela en Madrid, salvo o pelexo, e logo xa temos que imaginar que o que fai Pepe Velo en Venezuela. Que fai Pepe Velo en Venezuela? Contactar con todos os grupos de exiliados que había
había dos tipos de exiliados, republicanos, había uns que aceptaban a derrota do franquismo e había outros que non aceptaban a derrota do franquismo. Estaban un pouco na cultura da recuperación das liberdades democráticas pola vía da violencia armada. Pepe Velo xa toma man de todo aquel movimento e crea o Directorio Revolucionario Ibérico de Liberación. O DRI, na realidade, ele foi formado por meu pai. E meu pai achava que era importantíssimo ter contato com Portugal, com os portugueses. Por isso que o DRI passou a ter também um componente que foi o Galvão. Ele chega á conclusión de que o verdadeiro movimento para chamar a atención no mundo é argallar o secuestro dun transatlántico. El segrest de Santa Maria és una acció duta a terme per 24 homes, 12 espanyols i 12 portuguesos, nacionalistes, la majoria d'ells, també hi ha, entre els espanyols també hi ha algun anarquista, molts també de procedència comunista, excomunistes, o de comunistes no ortodoxes, però bàsicament inspirats per Pepe Velo, que és un independentista radical d'esquerres, republicà, revolucionari, i que ell també té la idea d'Ibèria, que s'han d'alliberar les dues dictadures dels pobles de la península, els dos pobles de la península, tots els pobles de la península. E efectivamente esa é a gran proeza dun galego de Celanova que dedicou toda a súa vida a loitar polas liberdades e que nunca esqueceu que Galicia tiña un papel na conquista das liberdades e na configuración dunha Europa máis democrática, unha Europa formada por povos e nacións que ata entón non tiñan Estado. Por eso o DRI, Revolucionario Ibérico de Liberación, era iberista. Foron os precursores do que hoxe é a Unión Europea e do federalismo que algúns proclaman desde o movimento recente do procés en Cataluña, non? Però per damunt de tot, en aquells moments, el que ell aconsegueix és obra d'un gran revolucionari. Encarna l'esperit de la república i de la llibertat, com a imatge. É un home que eu si teria que caracterizarío por un home imaginativo, moi imaginativo, para ver moito máis alá do que algunhas persoas miran, e sobre todo ten unha convicción de que hai que cambiar as cousas, e para cambiarlas compreter decisión e audacia. Un pouco de Pepe Velo, xa para rematar, como era Pepe? De Pepe Velo non teño moito que falar, porque con sí que non tive correspondencia, pero coñecino o ano 1956, cando para celebrar o centenario do banquete de Conxo, o banquete democrático de Conxo, levamos a cabo ali o primeiro congreso de migración. E xa digo, a xente galeguista de dereita tiene un pouco así, te home de esquerda, moi de esquerda, que sei, tal. Daquelín non foi Santa María, Santa María foi 6 anos despois. Entón, pois, tiene así, pero cando Pepe no vestíbulo do centro galego hai unha estatua de Rosalía, fixo un discurso de loanza a Rosalía, metónos a todos no bolsillo, como digan en Cuba. Conquistónos a todos. E xa, fixo o que quería mellor. Un idealista. Mi madre lo definiría de otra manera. ¿Cómo lo definiría? Un irresponsable. Nunca pregunté, ni nunca me comentaron nada, hasta que despois de morrer o meu pai, o sea, estamos falando de 1994, ¿no? Pues no comentó a miña nai. Estuvo escondido na casa. Teño uns poemas del. Como que tes uns poemas? Mo recitou naquele momento. O sea, mo recitou oralmente porque os sabía de memoria. Eche chamar carceleira, carceleiriña linda, pois queiras ou non, doncela, son teu prisioeiro aínda. Cárcer sen ferrellos chocos, reixas de meles urrizos, clariña limpazo hallada,
amante coa tua lediza, prisioeiro neste ceo onde faz tamén de estrela. Miña alma prisioeira da linda carceleiriña. Con que vontade deixara, se fosen así os presidios, prenderme unha vez e outra, como a María o de